O regreso de David Castro ao Partido Popular non convence a todo o mundo. Pilar Martínez e Mar Moimenta, dúas das compañeiras máis próximas ao alcalde dentro de Independentes por Ribadumia, quedan no camiño. As concelleiras renunciarán este xoves aos seus cargos no goberno local. Iso si, manteñen as súas actas como edís e continuarán dentro do grupo independente ata que remate o mandato. Ambas serán concelleiras liberadas do executivo de Castro e dous pesos destacados dentro do equipo. Pilar Martínez ostentaba as responsabilidades de Economía, Facenda, Transparencia ou Turismo, entre outros. Mar Moimenta, pola súa banda, estaba á fronte de Obras, Servizos e Urbanismo. Os motivos están claros, non comparten esa integración da candidatura independente no Partido Popular. Dende Somos Ribadumia pídenlle a Martínez e Moimenta que abandonen Independente xa e pasen ao grupo de non adscritas. Nun comunicado, a formación apunta que se non o fan están a apoiar a campaña de David Castro no Partido Popular. Noutro comunicado desta mesma mañá, as dúas concelleiras explican que renuncian para ser coherentes co proxecto que se uniron no 2003 da man de Nené Barral. Din que entenden que o paso de David Castro ao PP rompe cos obxectivos de Independentes de representar os veciños fora de siglas partidistas e con intereses políticos fora do municipio. Apuntan que saen do equipo de goberno, pero non marchan de Independentes nin do Concello porque van manter o seu compromiso cos veciños que as votaron ata que remate o mandato. Rematan o seu escrito pedindo perdón aos votantes e simpatizantes de Independentes que agora mesmo din poidan sentirse defraudados e decepcionados. Ademais, nas últimas horas facíase público o nacemento de Xuntos por Ribadumia. Estaría integrado por críticos desta volta do PP que non compartirían que Castro pasase a ser o seu candidato. Nas redes sociais apuntan que van tentar crear unha candidatura alternativa. Trataríase dun proxecto que segue os pasos do exlíder do PP en Barro, José Antonio Landín, agora candidato de Xuntos por Barro.